Que non me esperaba, por suposto, e me he quedado un pouco conmocionada, tedes que me perdoar. A ver, en principio, como dicían meus pais, deben nacidos ser agradecidos. Entonces, o primeiro agradecemento é ao señor alcalde desta nosa vila e á señora concelleira de Cultura. Ao meu querido amigo José María, o noso José do cine, non o podo olvidar, porque sempre ha estado nos mellores momentos, nos menos mellores tamén, ao meu lado, como bon amigo que é. Quero agradecer esta mención de honra, que se acorden de min neste momento é moi importante para min. Despois de tantos anos de traballo, é moito de agradecer que se acorden. Tamén eu teño que agradecer a este pobo que me acolleu no ano 1984, cando viñen a vivir para aquí, no que fun tan feliz e sigo sendo. E a todos os meus veciños da Praza Maior por terme tanto cariño. No ano 1987, mércase unha pequena casa na Praza Maior do pobo e vendo que tiña un baixo, pensouse en por algo de hostería. Nese baixo, e así naceu a taberna O Buraco. Os seguintes anos foron uns anos moi duros, de traballo e máis traballo, para sair adiante. Quero agradecer a aquelas persoas que naquel momento confiaron os amigos do Buraco, porque no Buraco non houbo clientes, senón amigos. Amigos que no tempo deixaron, que uns nos deixaron no tempo e outros seguen a visitar o local a día de hoxe, o cal é moi gratificante. A través do Buraco pasaron xeracións de xóvenes que comenzaron a vir con 15 anos e agora xa veñen cos seus fillos. Eses rapaces xa veñen sós, a mitad deles, a comer os morunos de rosa. Eso para min non ten prezo. Agradecer tamén a esta familia que teño aquí de diante, que me fixeron unha encerrona que eu non esperaba e hanme posto un pouco nerviosa cando eu viña tan tranquila. O meu compañeiro de vida que me apoia e me anima todos os días. Grazas. Aos compañeiros da Cuchipanda, que nos coñecimos na mesa redonda do Buraco os venres pola tarde. Darlle as gracias a todos porque me queredes e me apreciáis. Non podo deixar de darlle as gracias a dúas persoas que un día me abriron as portas da súa casa e nela me fixeron sentir como se fora a miña. Eles son Elvira, que xa non está, que nos deixou, e Quito Amarga. Moitas grazas por ser tan boa xente e tan boas personas. Quero vos moito. Grazas a toda a xente que de fora do noso pobo, que grazas a Pizarra poderon coñecer e visitar a taberna, e a día de hoxe siguen a vir a visitala. Un entrañable recordo a todos os amigos e amigas que un día estuveron entre nós e hoxe han deixado de estar. A todos eles os guardo no corazón. Moitas grazas por acompañarme e haberme escoitado no día de hoxe, que é moi especial para min. Oxalá teñades un feliz día, comades o botelo, vos encante e o pasedes xenial. Gracias, gracias, gracias.